Si chega, Emilio, o son, ou... Perfecto. Perfecto. Vale. Bon, entón, bon día ás persoas que estades aquí na sala de xuntas da Facultade de Filoloxía da Universidade da Coruña. Bon día tamén ás persoas que nos escuitan ou que nos ven a través do canal de YouTube da Rede Galabra, porque este encontro vai ser retransmitido en streaming, despois grabado e disponibilizado oportunamente. Eu son Roberto Samartín, son o IP do proxecto... Como se chamaba o noso proxecto? Campo Editorial e Cultura Autonómica, Industrialización e Institucionalización do Libro na Galiza, entre 1978 e 2026. Este é o período que nos abranxemos, porque o proxecto acaba en 2027. Teño comigo na mesa a vicedecana, a vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte, a Cristina Naya Ribeiro, a quen lle agradezo a súa presencia, e tamén a Félix Córdoba, que é o decano desta facultade, quen igualmente agradezo aquí a súa presencia. E insisto no agradecimento a todas as persoas que nos acompañan. Este é o segundo encontro que nos facemos vinculado a este proxecto que acabo de nomear, o proxecto para nós Libro Galego. Moito máis curto e máis fácil de lembrar, porque simplemente librogalego.net, e a partir de aí xa toda a información sobre o proxecto está aí. É máis simples. E o segundo encontro, digo, porque o ano pasado organizamos o primeiro, 18-19 de xullo, e aí acollemos tamén nesta sala a representantes do sector editorial e deste ámbito da cultura galega. Aí había representación institucional, Xunta, Deputación, Consello da Cultura, aí había representantes do propio sector, editoras, librarías, escritores e escritoras, todos os ámbitos aí. O que nos interesaba no primeiro encontro era dar voz e acoller e facer un dafo, vamos a decir así, facer unha abordaxe do sector desde o punto de vista tanto institucional como do aspecto profesional e asociativo. Eu creo que é iso que o conseguimos. En breve van sair, xa están feitas e redixidas, e en breve estarán disponibilizadas no repositorio da Universidade as conclusións, a síntese e as conclusións dese primeiro encontro. Insisto en que creo que poden ter algunha utilidade, son 13 páxinas elaboradas por Lucía Cernadas e por Isaac Lourido, que son os meus colegas neste proxecto, além de outras persoas. E o que intentamos con este segundo encontro, que terá apenas un día de duración, hoxe, ás 6 da tarde, é complementar aquel dafo e aquelas informacións. Neste caso concreto xa abordando tres aspectos que nos parecen determinantes e que, por cuestións de formato e até de tempo, non foron abordados no primeiro encontro. E estes tres aspectos son a distribuición, que é un elo central da cadea en volta do libro, é determinante. No primeiro encontro non o pudemos atender, unha cuestión dunha doenza, dunha enfermidade da persoa que ia atender ese ámbito. E iso será o asunto da nosa primeira mesa. Temos representantes da principal distribuidora do país, que é Arnoia. Temos representantes tamén de librerías e de editoras, Pablo Couceiro e Laura Sanz, ali. E, como digo, é un asunto central e vai ser abordado en primeiro lugar. Pois faremos unha pausa para o café, de 12:30, e logo abordaremos o segundo aspecto, que é a crítica, o campo da crítica. E pola tarde xa o campo das librarías, son das bibliotecas. Obrigado, Lucía. Bon, é obvio que son un señor maior. Entón, para iso está tedes o programa e o vosso dispor. E eu confío en que os traballos corran ben, en que aprendamos moito, en que contrastemos pareceres, e en que o coñecemento que aquí xeremos que sexa útil para o sector do libro e, en última instancia, para a comunidade galega. Sen coñecemento non hai planificación. Canto máis nos coñezamos, máis fácil vai ser que planifiquemos un sector que entendemos que é estratégico para a continuidade e para a reproducción da cultura galega. E, sin máis, dar novamente as boas-vindas, reiterar o agradecimento e desexar que os traballos corran ben. Simplemente isto. Bueno, bo día a todas, en especial, a vicerreitora de
divulgación, cultura e deporte. Bueno, prezadas, prezados, invitados e participantes neste encontro, bueno, queridas e queridos colegas. En primeiro lugar, como estou dicindo, moitas grazas pola vosa asistencia, porque é unha honra para a facultade acoller unha reunión, un encontro como este. Entonces, claro, o meu agradecemento ten que ir tamén ás persoas, permitideme que comece por aquí, para as persoas que están organizando isto, nomeadamente, bueno, a Roberto San Martín, pero por suposto Lucía Cernadas, Isaac Lorido, que, bueno, son da casa, pero que yo quero salientar eso a súa labor, quero salientar tamén que escolleron este lugar para celebrar este encontro. Creo que ese agradecemento que estou expresando teñe que facelo tamén, ou debería facelo tamén a Sociedade Galega. A Sociedade Galega, porque un proxecto como o libro galego, para resumir, non? Como que estades desenvolvendo, pois, do que este encontro é só entre aspas, non? Un dos frutos, pois, está salientando eso, a vida a pasada e presente do libro en Galicia. Espero que estea reflectando tamén pois, espero unha mellor vida futura do libro na nosa terra. Parabéns por organizar un encontro como este, que, bueno, xa salientaron que era a segunda edición, porque mostra, pon en contacto eso, as múltiples facetas en torno ao libro. Distribucións, non? Librarías, pois eso, crítica, bibliotecas, que son tan nucleares, na miña opinión, no mundo do libro como ese estudo académico que tradicionalmente tiñamos como nuclear, non? Nas facultades de filoloxía, nas facultades de letras, que non acerca o libro da mesma forma que acercan, pois eso, as bibliotecas ou a distribución e comercialización do libro. Simplemente iso, quería insistir, rematar no agradecemento á organización, por suposto, os participantes, as participantes neste encontro, e desexarvos, pois, uns froitos, no, deste intercambio de experiencias, creo, que creo que serán, bueno, que vaya, non? Se existen tamén unha publicación, por lo menos en unha grabación ao que temos acceso. Bueno, pues eso, os meus parabéns a todas, a todos pola organización, por asistir, e os meus desexos de que isto sexa, pois eso, unha mostra do que estades desenvolvendo eso por detrás tamén, bueno, para toda a sociedade galega no voso proxecto Libro Galego. Grazas. Bueno, pois moi bo día a todas as persoas presentes, tanto físicamente aquí como tamén virtualmente a través do canal de YouTube. Como xa tamén avanzaba Félix, é unha honra tamén para min darvos a benvida a este segundo encontro do Libro Galego, unha cita que se consolida o seu papel como espazo de reflexión e diálogo sobre o presente e futuro do noso sistema editorial. Como representante do equipo de goberno da Universidade da Coruña e como responsable tanto da área de cultura como da unidade de divulgación científica e cultural e tamén como servizo de publicacións, quero expresar a miña gratitude e satisfacción polo convite á inauguración deste encontro. Temos que poñer en valor que a Universidade non só é un lugar de formación e investigación, e tamén unha xente cultural comprometida ca sociedade e o libro, especialmente o libro galego, é unha ferramenta esencial para construirnos coñecemento, identidade e pensamento crítico. Este encontro, promovido polo proxecto Libro Galego, nacido nesta Facultade de Filoloxía, coa colaboración de varios asentes asociativos como o Consello da Cultura Galega, a Asociación Galega de Editoras, a Federación de Librerías de Galicia
e a Asociación Galega de Profesionais da Ilustración representa un exemplo de como a investigación académica pode dialogar co tecido profesional e institucional. Aquí reúnense editoras, librarías, autoras, investigadoras e administracións para compartir diagnósticos e traer trazas para estudar estrategias conxuntas. Nun momento de transformacións profundas no ámbito cultural, marcado pola digitalización, os cambios nos hábitos da lectura e os deseños da inteligencia artificial, ou desafíos máis ben, é máis necesario que nunca fortalecer os vínculos entre todos os asentes do sector, polo que este encontro é unha oportunidade para facelo desde unha perspectiva colaborativa e plural. Desde a Universidade reafirmamos o noso compromiso coa edición en galego, coa divulgación científica e coa cultura como ben común, a nosa responsabilidade é seguir apoiando proxectos que, como este, contribuían a fortalecer o ecosistema cultural galego. Grazas a todas as persoas que fixeron posible este encontro e desexamos unha jornada frutífera e inspiradora. Moitas grazas. Obrigado. Bon, pois entón, se vos parece, damos por inaugurado, non vou dicer este pantano, por inaugurado o encontro, e coa mesa sobre a distribución que vai coordenar o meu colega Isabel Uribe. Obrigado, señor vicedecana. Vicerreitora. Cristina. E obrigado, Félix, obrigado, señor decano. Vale, moi ben. Pois moitas grazas a todas. E disculpa, Cristina. No pasa nada.